Orgulloso, así se sentiu esta mañá o alcalde de Pontevedra na recepción que lle brindou a Paloma Otero e a Antón Piñeiro, ambos estudantes de excelencia na ESO. Por lo tanto, recibímolos hoxe, xa lle expliquei, porque nos sentimos moi orgullosos deles e nos fan sentirnos orgullosos a todos os pontevedreses e as pontevedresas, e o alcalde, pois, como representante un pouco de todos, quere facerlle esta pequena homenaxe de reconocemento tamén para que o conozcan os seus cidadáns, non? Paloma quere estudar algo vencellado coa rama de bioloxía, aínda que non ten moi claro o que. Este premio de excelencia nacional non supón ningún cambio no seu día a día. Leva os estudos ao día e dedícalle 4 horas á música diariamente. Toca o chelo. Pero a nivel de Galicia, bueno, a nivel de autonomía en todas as autonomías, tiñas a posibilidade de presentarte se tiñas, creo que era unha media de máis de 9 na ESO. Entón, dese exame, as 20 mellores notas conseguían o premio extraordinario a nivel de Galicia, e logo desas 20 persoas que conseguían o premio a nivel autonómico en cada autonomía tiñan a posibilidade de presentarse a un exame que era parecido ao autonómico pero a nivel nacional. E o regional foi en setembro, foron 6 exames de castelán, galego, matemáticas, unha optativa, inglés e sociais, e logo nacional simplemente era castelán, matemáticas e inglés. Antón é moi modesto, consideran que non fixo nada extraordinario para este premio, aínda que os seus profesores teñen claro que sí. A súa discapacidade fai que teña que realizar un esforzo diario para conseguir sacar adiante os seus estudos. El teno claro, quere ser programador informático. Pois para mí significa máis ben pouco, porque eu moito non esforceime. Moito non me esforcei. E iso actualmente está tendo consecuencias negativas. Bueno, esforzo. Son moitos os bons estudantes que hai na nosa provincia, pero excelentes moi poucos. Paloma e Antón amosaron que si o son, así que parabéns para eles e a seguir colectando moitos éxitos nos vindeiros anos.